blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Os viños acollidos ao Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas mantiveron a tendencia a alza nas súas vendas durante o exercicio 2025, con 36.157.121 precintas de garantía, máis comúnmente coñecidas como tirillas ou contraetiquetas. Estas son expedidas polo Consello Regulador e o seu incremento con respecto ao ano anterior foi de algo máis do 3%. Os litros de viño verificados polo órgano de control e certificación en 2025 ascenderon a 27.117.841 litros, unhas cifras que mostran o bo posicionamento dos viños de Rías Baixas no mercado tanto nacional como internacional. Estes viños atlánticos mantéñense na cifra de máis de 36 millóns de botellas vendidas. A maior parte destas quedan en España, mercado por excelencia destes viños de orixe galega, mentres que a exportación destinan ao redor dun 32% do volume total, unha actividade na que en 2025 participaron 108 adegas amparadas pola denominación de orixe. O orzamento deste ano pro Consello Regulador preséntase equilibrado en gastos e ingresos e ascenderá a máis de 4 millóns de euros, unha cantidade que procede das cotas dos asociados e ingresos extraordinarios nun 62%, as subvencións e o remanente de anos anteriores. Este diñeiro destinarase a gastos de funcionamento, control de calidade nun 19%, promoción en algo máis dun 68% e investimentos. En canto ao plan de promoción de 2026, inclúe accións, plans de promoción, campañas publicitarias como o Branco como ningún e a que se desenvolve conxuntamente co Consello Regulador de Xamón de Landra 100% ibérico da DOP Os Pedroches ao fin xuntos. Tamén a participación en feiras locais, nacionais e internacionais, o desenvolvemento de plans sectoriais en mercados prioritarios como Estados Unidos, Reino Unido, México, Irlanda, Porto Rico, Países Baixos, Bélxica, Suiza e Alemanha. Ademais, a comunicación interna e externa, así como a colaboración coa Asociación Ruta do Viño Rías Baixas. Para manter esta tendencia, o Consello Regulador traballa na consecución das liñas estratégicas do seu Plan Director 2030, co claro obxectivo de incrementar o valor en venda dos viños de Rías Baixas. Un documento centrado en 4 piares: máis volume sen perder calidade, incrementar a presenza no mercado internacional, máis portfolio en elaboracións premium e unha aposta maior pola sustentabilidade e a innovación.
Esta primeira mesa sectorial vitivinícola e forestal enmarcase dentro da Escola Inclusiva de Emprego de Meis Ribadumia de Acción contra a Fame, un traballo que botou a andar hai agora un ano e que se materializa neste encontro que estaban convocados representantes de adegas, comunidades de montes e empresas do sector agroforestal. Enmarcamos dentro do noso programa de emprego, nos levamos unha Escola Inclusiva de Emprego aquí dende o ano pasado entre Ribadumia e Meis, e sempre o adaptamos aos nichos de mercado que hai, as oportunidades laborales. Lógicamente vimos que unha das oportunidades era pois o sector do viño e o sector agroforestal, e o que fixemos hoxe foi un primeiro achegamento con algunhas das entidades e empresas do sector, dos dous sectores, para que nos conten eles tamén un pouco as súas dificultades, os retos que ven, as formacións que necesitan, as carencias que ven nos mercados, e así nos poder adaptarnos de mellor maneira a esos retos que eles teñen. No encontro identificáronse as necesidades reais de contratación, o que permite agora deseñar accións formativas adaptadas. Ambos sectores demandan, por exemplo, manexo de maquinaria. No caso do vitivinícola, poñen o foco en formación sobre fitosanitarios ou poda. Sí, bueno, nos cando preparamos e vimos un poquinho as necesidades que tiña o sector, o que fixemos foi esa análisis dos perfiles e as carencias de formación que tiñan. Entonces o que vamos facer de primeiras é sobre todo centrarnos no manexo de maquinaria agroforestal, tanto trator, que vale tanto viña para o sector forestal, maquinaria agroforestal, desbrozadora, motosierra, todo isto, a maiores o curso de fitosanitarios tamén, porque é o básico que lle fai falta para poder, sobre todo no tema das viñas, carnés de carretilla, que tamén ao final se miramos un poquinho o que nos contaron hoxe, ese perfil polivalente que demandan as empresas, manipulación de alimentos e poda, o sea, vamos por aí un pouquiño. Nos o que quixemos facer hoxe é intentar falar tamén con eles e saber se o que nos ofertamos vai na dirección que eles buscan, non? E que nos conten tamén un pouquiño se necesitan algo máis ou por onde ir. A idea é ter ese achegamento, facernos un pouco de ponte coas empresas do sector e as persoas desempregadas, dar a coñecer o que falamos hoxe, de poñer en valor a importancia de todo o que é o traballo nestos sectores e poder completar esa demanda laboral. Meis e Ribadumia destacan a utilidade deste encontro coa vista posta nas persoas desempregadas que agora poden optar a esa formación na procura dun posto de traballo. Creo que as fortalezas nas que nos podemos asentar dentro dos concellos e dentro das administracións e tamén das empresas, igual que as dúas técnicas de acción contra o hambre para poder dirixir esas formacións, foi moi boa. Coñecemos aspectos que moitas veces ou non están no sector non se coñecen, e creo que nos vai axudar a orientar estas formacións e a todos a poder a ter unha visión máis completa de todas destas dúas vertentes, non? Tanto a viticultura como o sector agroforestal. É fundamental, dende logo, conocer os sectores, sobre todo da zona. En este caso, vimos de comentar o sector vitivinícola, da horta e do agroforestal. É fundamental tamén conocer cales son as necesidades das empresas para intentar focalizar esta formación e esta capacitación profesional. As accións formativas no marco desta Escola Inclusiva de Emprego de Meis e Ribadumia arrancarán a mediados de marzo. Dende ONG fan un chamamento ás posibles persoas interesadas a que pidan información. O programa, ao ser financiado por Política Social, sí que ten que cumprir os criterios da Lei de Inclusión, pero me refiro que dentro dos criterios da Lei de Inclusión, o sea, calquer persona pode vir e preguntar, sorprenderíanse que pode estar moita xente reflexada dentro de situacións de vulnerabilidade, co cal nos queremos romper un pouco ese estigma de que os programas que para persoas en situación de risco de exclusión parece que solamente son esas persoas que acuden de emerxencia aos servizos sociais, que tamén, pero senón que hai moita máis xente a que podemos acudir. A previsión é que se ofrezan 25 prazas por curso. Ahora estamos en período de difusión e captación de persoas participantes e selección para o programa, e despois, a partir de xa, o sea, a mediados de marzo, queremos arrancar co primeiro, e, por exemplo, de fitosanitarios xa o temos definido para a convocatoria de abril da Xunta. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega
aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Os futuros profesionais do sector turístico coñecen como se xestiona a ruta do viño Rías Baixas. Unha vintena de alumnos do máster en Planificación e Xestión de Produtos Turísticos da Universidade da Coruña visitou o Salnés para coñecer un dos produtos enoturísticos de referencia na zona, a ruta do viño Rías Baixas. Bueno, desde la ruta del vino Rías Baixas llevamos casi más de 10 años, ¿no?, recibiendo alumnos de máster de Gestión de Productos Turísticos de la Universidad de La Coruña y estamos, la verdad, muy contentos, ¿no?, de que quieran cada año venir a visitar a la ruta, ¿no?, darles esa charla sobre cómo se gestiona nuestro producto turístico y nuestra asociación y además ofertarle una jornada muy interesante visitando diferentes asociados, ¿no?, de diferentes tipologías. Para que sepan o que significa unha ruta, o Club de Produtos Ruta do Vino de España, ¿no? Entre elas que temos a Rías Baixas, que é a primeira ruta que hubo en España, bueno, para que vexan en que consiste, que implica o sector primario, secundario, terciario, o que se busca é a dinamización da economía regional. A primeira das actividades foi unha charla impartida polo propio persoal da ruta. Nela puxo o seu acento na vocación colaborativa do proxecto. Ademais, os estudantes puideron preguntar todo tipo de cuestións relacionadas co funcionamento deste proxecto enoturístico. Ideas un pouco que se llevan una visión general, ¿no?, de lo que es la ruta, en qué trabajamos, el esfuerzo tan grande en temas de promoción, ¿no?, pues en seguir trabajando en pro de nuestros asociados, en poner en valor el trabajo que hacemos y quizás se ha incidido mucho en el tema de la colaboración, ¿no? Nuestro producto turístico desde luego es un producto en alza, de moda y que nuestros asociados lo están haciendo muy bien, pero esa necesidad de mirar lo que hay alrededor, ¿no?, que otros productos turísticos tenemos en Rías Baixas maravillosos que combinan a la perfección con esa enogastronomía, ¿no? O sea, además de poder dormir en nuestros alojamientos y comer en nuestros restaurantes, que otros productos ofrece Rías Baixas que yo creo que hacen un viaje perfecto, ¿no? A xornada incluiu paradas na adega Gila Armada, onde fixeron un percorrido guiado a través da súa riqueza patrimonial, e o Hotel Carlos I de Sanxenxo, outro dos socios da ruta. Bueno, hemos querido, según las inquietudes, ¿no?, que los propios profesores del máster nos trasladaban, querían ver como cosas un poquito más diferentes, ¿no? La primera visita es más enfocada a patrimonio, no centrada tanto en elaboración de vinos, bueno, sí un poco en destilados, pero más centrado en tema de patrimonio, de pazo tradicional gallego, de los jardines, del emparrado y demás. Luego irán a ver la gestión de un hotel de 4 estrellas en Sanxenxo, un poco cómo un hotel está adherido a una ruta del vino, ¿no?, y cómo gestiona esa promoción también internamente del enoturismo. E para rematar, coñeceron a dinámica de Pazo Baión, adega asociada á ruta cunha forte aposta polo enoturismo. Y por la tarde van a ver una bodega, ¿no? La idea es bueno, pues ver cómo una bodega con un gran esfuerzo, ¿no?, y desarrollo del enoturismo como línea de negocio, para que vean pues las diferentes tipologías de visitas, cómo gestionan el tema de horarios, cómo combinan el viñedo con la explicación de la elaboración, bueno, que se lleven una visión muy general del trabajo que se hace en Rías Baixas. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Esta non é unha experiencia nova porque a Universidade Coruñesa e a Ruta do Viño levan colaborando máis dunha década organizando xornadas como esta. Os docentes explican que este tipo de visitas permiten ao alumnado pasar da teoría á práctica.
Efectivamente, para nosotros es imprescindible, ¿no? Fundamental formar a estos posibles futuros profesionales, grandes profesionales que pueden estar pues gestionando este tipo de establecimientos, ¿no? Un hotel, un restaurante, una bodega, con lo cual eso, nosotros siempre hacemos una llamada de atención de que la ruta está dispuesta y encantada de formar a estos futuros profesionales turísticos que yo creo que deben y tienen la necesidad de conocer en directo todos esos productos turísticos y esas entidades que trabajamos en pro de que Galicia e Rías Baixas sea reconocido internacionalmente. Mais aínda indica o profesor Rivas, tendo en conta o peso que está a gañar a combinación de viño e turismo e o que pode supoñer para a economía galega. Vindo aquí precisamente a ver o que ten cada vez ten máis demanda, o enoturista gasta máis cartos que o turismo internacional, que xa é moito decir. Os últimos datos que publicaronse no Observatorio de Turismo, Observatorio de Rutas, era de, creo recordar, cerca de 202 euros, que é moi superior ao que gastaba en ese momento o turismo internacional, que estaba en 167 euros, e o nacional baixaba a 80 euros, ¿no? 80 euros. Entonces, é moi importante para dinamizar a zona e fixar a población. Dende a Ruta do Viño Rías Baixas abren a porta a colaborar con outras entidades en materia formativa que teñan interese en coñecer como se xestiona este produto enoturístico. Bueno, yo creo que es muy enriquecedor como alumno, ¿no? Al final están en clase estudiando gestión, ¿no? de diferentes destinos turísticos y al final vienen a uno en el que alguien que está en el campo, ¿no? Trabajando como nosotros, pues contarle un poco nuestras experiencias, nuestras inquietudes, nuestros puntos fuertes, en qué debemos mejorar, contarles un poco nuestra experiencia y que después vivan en directo, ¿no? Cómo se trabaja el enoturismo en Rías Baixas, ¿no? Cómo se hacen las visitas, qué bien formados están los profesionales que hacen las visitas, cómo se gestionan los alojamientos. Yo creo que te llevas una visión mucho más completa a la hora de estudiar, ¿no? Ese máster, y yo creo que es muy interesante este tipo de acciones que yo animo a otras universidades o otros centros que nosotros estamos encantados de recibirle y formarles, ¿no? Y enseñarles las bondades del enoturismo en Rías Baixas. Segundo o 17º Informe Anual de Visitantes a Adegas e Museos do Viño de 2024, elaborado polo Observatorio Turístico de Rutas do Viño de España, o enoturismo é un segmento en auxe de futuro en Galicia, sobre todo en Rías Baixas. Con 155.551 visitantes no 2024, esta ruta situouse no top 10 das máis visitadas a nivel nacional. Dos 37 percorridos recollidos neste informe mantense no 7º lugar, unha posición que reflicte un impacto económico de 2,2 millóns de euros, que supón un incremento de case un 16% con respecto a 2023. Comeza a andar a maquinaria para a celebración da 13ª edición dos Premios Martín Kodaks da Música, unha das principais plataformas de recoñecemento e impulso da creación musical galega. A nova convocatoria preparada pola Asociación Músicas ao Vivo inclúe 15 categorías musicais, xunto coa de artista emerxente e os 3 premios Organistrum, dirixidos a salas, festivais e proxectos de comunicación, ademais dun premio honorífico para recoñecer unha traxectoria destacada no ámbito musical. O prazo de inscrición permanecerá aberto do 2 ao 22 de marzo a través da web oficial dos premios. Poderán concorrer proxectos musicais galegos en activo no ano 2026 nunha edición que mantén unhas bases moi similares ás da anterior, co que se busca garantir a continuidade e estabilidade no modelo organizativo. Tamén se manteñen as categorías a concurso: blues, funk, soul, folk, músicas do mundo e mestizaxe, canción de autor, músicas urbanas, orquestras ou grupos de música de verbena, metal e heavy, bandas de música popular, música tradicional, música infantil, música clásica e contemporánea, electrónica, jazz e músicas improvisadas, rock e punk e pop e indie. O sistema de votación combinará novamente o criterio profesional e a participación cidadá. Nunha primeira fase, un xurado especializado seleccionará os 3 finalistas por categoría. Posteriormente, abrirase a votación ao público xeral, mantendo tamén
tamén o voto das persoas asociadas a músicas ao vivo. O reconto final establecerase cunha ponderación do 50% para o público e 50% para as persoas asociadas. A continuidade deste modelo responde aos resultados positivos acadados nas últimas edicións en termos de promoción, participación e crecemento do certame. A gala de entrega de premios celebrarase o vindeiro 27 de maio no Pazo da Cultura de Pontevedra. Agricultor. Chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.